Ribeira desfrutará do Ballet Clásico Internacional. O auditorio acollerá no Nadal el Lago de los Cisnes e el Cascanueces, propostas impulsadas polo Grupo Fercosti. O Nadal é unha das épocas máis máxicas do ano e Ribeira engade á súa programación dúas citas cheas de encanto e atractivo. O novo auditorio do municipio será un lugar característico neste Nadal, xa que acollerá dous espectáculos do Ballet Clásico Internacional, propostas impulsadas polo Grupo Fercosti en colaboración co Concello. O Cascanueces e o Lago de los Cisnes, que se van a proxectar el Lago de los Cisnes o 6 de xaneiro ás 7 da tarde neste maravilloso auditorio no que estamos, e o Cascanueces o 7 de xaneiro tamén ás 7 da tarde no auditorio. Como digo, pois é a primeira vez que temos a oportunidade de traer dous espectáculos desta magnitude, desta excelencia artística. Estamos apostando por o talento, por facer cousas novedosas, por traer unha programación diferente, que mellor que o Nadal para traer un ballet destas características. Conta con numerosos premios a nivel internacional e recalará por primeira vez en Ribeira. A proposta artística en esta ocasión é feita por parte dunha artista recoñecida como é Tatiana Solovieva e, eu espero que sea do gusto dos ribeirenses e das ribeirenses, pero que, ademais, eu creo que un espectáculo destas características trascende totalmente a comarca e moitísimo máis aló, porque se trouxeo a outras urbes e nos, en esta ocasión, tenemos este orgullo, esta satisfacción de traelo a Ribeira. O xerente do Grupo Fercosti, José Antonio Fernández, agradeceu o traballo dos técnicos de cultura e a colaboración do Concello ribeirense para poder traer o Ballet Clásico Internacional ao municipio. Yo creo puesto por mi empresa por este tipo de eventos que creo que son de primer nivel. El Ballet Clásico Internacional es un ballet reconocido internacionalmente y con grandes artistas a nivel mundial. Se pondrán las entradas a la venta el lunes. Se podrán adquirir por medio en la taquilla, por la plataforma online y presencial en la OCA. Por un prezo final de 38,50 euros por cada entrada. O elenco está formado por bailaríns de primeiro nivel, referentes no mundo do ballet, pero nesta ocasión contarán cunha colaboración especial. Contamos no Concello de Ribeira cunha escuela de ballet maravillosa, e vai a contar ca participación durante o Cascanueces de 11 nenas entre 8 e 13 anos que tamén terán o seu oquiño dentro do espectáculo e que a verdad fará as delicias de todo o mundo. El Lago de los Cisnes estará no auditorio de Ribeira o 6 de xaneiro a partir das 7 da tarde e o día seguinte á mesma hora representarase el Cascanueces. As entradas estarán á venda a partir do luns 10 de novembro.